Hai aproximadamente 2600 anos chegaron a Galicia os povos celtas. Trouxéronos, ademais dos seus adiantos científicos e técnicos, a súa cultura e as súas crenzas. Os celtas eran politeístas, adoraban a moitos deuses. Moitos deles representaban as forzas da natureza. As festas celtas coincidían con determinadas datas relacionadas coas estacións e cos seus cambios. O Samaín cadraba coa chegada das noites longas e coa recollida de produtos do campo. A noite do 31 de outubro comezaba o ano novo celta, como aínda se celebraba na illa de Man. Os celtas crían que nesta noite as ánimas dos finados voltaban a visitar as súas familias e as súas vellas casas. Polo Samaín introducían velas no interior das cabeiras dos inimigos mortos, colocando estas nos cruces dos camiños e nos arredores dos seus castros. Co paso do tempo mudáronse as cabeiras polas cabazas, nas que se traballaban cabeiras e nelas colocaban candeas. Moitos anos despois, o cristianismo escolleu estas datas para celebrar o Día de Defuntos e Todos os Santos.